desta proposición non de lei en coherencia co traballo que temos desenvolvido e mesmo co debate que xa houve nesta sesión plenaria o a pasada semana. É certo que, ás veces, o Partido Popular introduce luz ás algunhas dúbidas que tiñamos respecto do que está pasando en Nova Galicia Banco. E digo algunhas dúbidas porque, efectivamente, a preguntas que lle fixo esta voceira ao señor Galdo na pasada Comisión de Economía, pois negouse a contestarnos ante a reacción de que o señor Puy preguntaralle ao Consello de Cultura respecto da declaración de Vic das coleccións artísticas e culturais do noso país, pero certo e verdade é que negouse a responder a cuestións importantes que a Alternativa Galega preguntaba, entre elas, que vai a suceder co patrimonio cultural do noso país, que vai a pasar co patrimonio social das nosas caixas, negouse a facelo, pero si falou claro respecto da vontade manifiestamente radical do Partido Popular de non convertir ou evitar este espolio no que se converteu a traxella da fusión das caixas do noso país nun auténtico espolio. Dixo claro que non iban a consentir non só non paralizar a venda de Nova Galicia Banco, senón que ademais non iban a permitir efectivamente a transformación nunha banca pública. E mesmo deu tres argumentarios, creo que bastante floxos doctrinalmente, respecto da imposibilidade de convertir Nova Galicia Banco pois, nunha banca pública. É dicir que o señor Galdo falou claro e díxolle á cidadanía deste país que van a consumar a estafa. Volvo a falar de estafa, porque é manifiestamente claro que nos van a roubar 9.000 millóns de euros, mas volvo a falar da base imponible negativa da que falou o señor Jiménez e Antonio Carrascosa de máis de 4.500 millóns de euros. E volvo a falar de eses 4.000 millóns de euros que efectivamente os aforradores do noso país sufrindo as consecuencias das preferentes, pois efectivamente están perdendo. Preferentistas que, obvio, é que non teñen resolto o seu problema, senón que teñen que acudir aos tribunais para defender eses dereitos que o Partido Popular impídenes. Pero hai moitas máis preocupacións, porque máis aló da declaración que onte fixo o Conselleiro de Cultura, efectivamente vamos a estar á espera de que se publique ese decreto que exixe a Lei de Patrimonio Cultural, pero seguramente, señores e señoras do Partido Popular, terán que clarificarnos algunhas cousas, porque que pasa con máis aló dese procedimento sumario que queren introducir, que pasa coa obra social das caixas, que pasa, e volvo a preguntarlo, seguro que me vai a contestar o señor Puy agora, que pasa con ese acordo que se chegou na Comisión de Economía respecto da constitución do padroado das fundacións. Que vai a suceder e cal vai a ser a actitude do Partido Popular respecto desa perda de máis de 15.000 millóns de euros que os galegos e as galegas vamos a perder. É dicir, moitísimo por enriba do orzamento que dispón do que vai a supor ou vai a poder dispoñer o goberno da Xunta de Galicia de aquí en adiante. E efectivamente, nos, señor Puy, supoño que vai a contestar a isto, seguimos exixindo o mesmo. Queremos o caderno de vendas, xa o pedimos, como sabe. Queremos saber cales foron as condiciones para esa venda que puxo, exixiu o Partido Popular, tanto en Madrid como aquí, porque sabemos que efectivamente aí se vai a determinar a cuestión. Temos algunhas sorpresas, non? Por exemplo, hoxe, o presidente da patronal, o señor Alvariño, pois dinos unha cousa, a verdade, eu xa non sei que pensar, alucinante que Nova Galicia Banco resulta ser sistémica e mesmo apela a unha filosofía de galeguidade. Eu, de verdade, xa non entendo nada. Con todo, o que sí que semella importante é que o Partido Popular, en defensa da cidadanía do noso país, en defensa do noso povo, debería de evitar este espolio. Decía o señor Galdo nesa resposta a esta voceira que por primeira vez van a intentar recobrar algún dinheiro. Mentira, están faltando á verdade. Igual que faltaron á verdade cando dixeron e presumiron, vaya vergoña, que nin doctrinalmente se pode suster eso, que venderon Evo por 60 millóns de euros. Porque volvo a lembrar de a esta Cámara que Evo vendeuse por 55% do seu valor neto contable, é dicir, nada que ver co seu valor real. Por tanto, a venda de Nova Galicia Banco, bueno, xa,
se eu compartise, a alternativa da galega compartise o seu imaginario filosófico, pois polo menos recobrar o que temos invertido, é dicir, poñer ese teito mínimo de 15.000 millóns de euros que puxeron os cidadáns e as cidadás deste país, polo menos, pero nin siquiera esta cuestión. Por tanto, que se vai a consumar? Pois van a vender, e remato xa, o espolio das caixas, a catástrofe da fusión das caixas, e non o digo eu, o din insignes economistas deste país, a precio de ganga. E faise agora, porque efectivamente é o momento convinte para que outros sigan a facer negocio con todos e con todas nos. Por tanto, señor Jorquera, por suposto, imos apoiar a súa proposta. Gracias, señora.